Un pouquiño dun bocao exquisito, un alimento estupendo. Chamas os espaguetis, mirad, mirad para aquí, os espaguetis. Isto é estupendo, os espaguetis, mira, botalos, cózolos, botalos en un cazolo. Empezas a comelos. Eso, báxenche por aquí pola olla. Finitos, oh, é unha gloria. Os macarrós xa son máis gordechos. Esos que son así, métese auga por dentro, escarallos redondos. Pero o espaguete é un plato estupendo, estupendo. Mira, nin marisco, nin tortilla, nin polo, nin callos, nin nada. Como o espaguete non é cousa igual. Ademais son saniños, é unha cousa que alimenta moito. Así para os deportistas como a min, eu non sei se vos facer deporte. Oiche, aunque esteñas aí tumbado no sofá, tampouco che fan mal os espaguetes, Tampouco che fan mal. Os espaguetes é un plato sano para todo o mundo. Podeno comer a xente vella, poden comer a xente nova. É baratiño, faise rápido, non é como facer un riso ou facer unha mariscada que che leva un rato. O espagueti, 5-10 minutiños, telo preparado, cómolo, é un alimento estupendo. Recoméndolo de verdade. De verdade, non hai mellor cousa, que o espagueti. Además non engordan, son fabulosos. Mira de que barriguinha tiño. De que pensades que é? Do espagueti. Se non comer espagueti non tiña esta barriga, Nada, isto é o mellor que hai. E con este conselliño, así gastronómico, deixo vos para hoxe, veña. Cuá, cuá, cuá.